As verdes ribeiras énchense estes días de pinceladas de cor coa chegada dos vendimadores, produtores particulares e xente que traballa para adegas comerciais colorean as ladeiras chantadinas na recollida da uva. Quen mellor coñece o que chaman viticultura heroica son elas e eles, vendimadores e carrexadores que se afanan estes días en retirar o froito que entra nas adegas. Estas incrementan o seu volume de traballadores con contratos eventuais para estas tarefas. Entre eles atopámonos a moitos vendimadores experimentados. Estamos ben, eu levo 4 temporadas con esta. Temos que sacar as uvas, se están podridas, pois limpialas, ou se están secas tamén, e vacialas en caixas do cubo, no cubo que vendimamos e nada máis. Como che resulta o traballo? Un traballo agradable? Sí, é moi agradable. Ademais, a ver, non é que sea divertido, pero é ameno porque estás con moita xente, vas pasando os minutos, falas con eles, cambiaste, móveste. O meu pai ten ribeira, entón máis ou menos conozco o traballo. Que é o máis duro deste traballo? Home, para min non me resulta, eu estou acostumbrada, entón a mí non me resulta duro. Os cartados quizás sean máis duros cos que vendimiamos. Abofé que non parece leve o esforzo destes traballadores, algúns ben experimentados na materia. Levo máis que nada na familia, pois cartando para a familia, e, bueno, agora surxe unha oportunidade de vindimar nesta bodega. Contanos un poquinho como se leva ese traballo, porque parece a priori un traballo bastante duro, viticultura heroica. Sí, bueno, complicado sí que é, porque o máis tal é pois saber andar polos camiños, polos escairos, non é nada fácil, sobre todo cando está así chovendo, está mollado, pois non é nada fácil a carreta. O peso non é moi complicado, porque son sobre 20 kilos as caixas, pero o máis complicado é o camiño, o trayecto, desde a viña hasta o coche. Algúnha caída, algún peligro así? Bueno, algún esbarón, que esvaras nunha pedra que está mollada, tal, pero bueno, de momento, hasta a fecha, non pasou nada. De momento estamos ben. A evolución e incorporación da tecnoloxía e acceso da maquinaria non é posible na meirande parte das escarpadas viñas da Ribeira Sacra, na que segue a ser fundamental a tarefa dos carrexadores. Miguel ben a coñece, por iso recorre a técnicas que veñen de antigo nesta zona para soportar mellor o peso das caixas sobre o seu lombo. Eu uso a molida, a típica molida que se usaba antiguamente, que teño unha esponxa dentro. Entonces, queres que non, pois aquí na espalda, pois amortiguache moito o que é o peso, sobre todo cando vas andando cas caixas. E antiguamente de que se enchía? Enchíase de palla ou de follas dos... A mesma folla, quitabas así e metías a folla dentro. Entonces usaban, se chamabanlle molida. Bueno, pois un método tradicional pero adaptado aos novos tempos. Adaptado ca esponxa, sí, señor. Pois que teñas moi bo traballo. Vale, pois moitas gracias.